Oxe, pois temos unha novidade, verda María? Non é un libro calquera, non é un simple... Non vamos un, a ver. Non é un libro novo. Non, non, novo. A, Porque a historia. Porque o libro xa estaba publicado. E o libro físico xa estaba publicado. E, a ver. Vamos, entón, e, por partes. Os sete cabritos publicado por Oco, nunha edición uh -huh. de Teresa Alonso a partir do conto tradicional e con ilustracións de Teresa Lima. Pero o que traemos hoxe non é só o libro, senón eu diría que o primeiro álbum ilustrado digital en galego. Entón, eh, a editora Oco que non quere, digamos, eh, eh separar que a xente se esqueza do libro físico, uh -huh. eh, ese e se no digital, entón o que fai é vender as dúas cousas xuntas. Uh -huh. Por moi pouquiña diferencia de precio, teño que decilo, o que fan é ofrecen o libro físico en papel, é a edición normal que teñen eles en papel, pero a maior é o que trae é na parte de atrás trae uns códigos, bueno, xa che especifica que vale para Mac ou para Android e che trae uns códigos para poder descargar eh un todo todo libro un, todas as lo uh -huh. de feito eh a verdade é que non as contei, pero um, que terá 25 páxinas o o, o libro uh -huh. e só a partir das 25 páxinas en digital son 81, creo que son. Vale, que que temos que aclarar poder... unha cousa, non é un libro digital Non é o, mm, o típico libro que te podes levar un esto libro es, electrónico, esto non. Este é para ver nunha es tablet, tablet ou nun ou nun PC ou nun, uh -huh. orde, sí, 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 nun sí. ordenador. ajá eh, a historia dos sete cabritos e veñen as dúas cousas xuntas uh -huh. o libro físico e máis o digital Pois habrá que probalo porque non é o mesmo velo no, no eh, tocalo e velo que... E, e ten unha ventaxa Cal. que como se dixo a, a diferencia de precio de pouca se non che convence a digital pois Sempre te tens o, o, papel, papel no? Pois é verdade, pois xa, xa, xa ven Unha, unha novidade de, dun conto en galego E por primeira vez témolo E para poder tocar con papel, unha a parte que temos que decir sí, que a edición que xa se coñecía porque non é unha nova sí, sí. edición, e, e sobre todo que é digital. As novas tecnoloxías para algo serven, e sobre todo con un conto clásico. Os sete cabritos. Hai que velo.